Unha composición de Bach abriu o recital que ofreceu esta tarde na Coruña José Cruz, un sacerdote que aos seus 102 anos non deixa pasar un só día sen tocar o órgano. Conversamos uns minutos con el xusto antes do seu concerto. Di José que a puntualidade é a súa mellor virtude. É puntual e paseniño tamén, vímolo entrar no salón de actos da parroquia de Santo Antonio. Compensa o camiñar lento cunha cabeza áxil exercitada durante unha vida centenaria repleta de partituras e libros. Soy moi lector, he leído mucho. Novela, sobre todo novela negra, que me gusta. Durante máis de 3 décadas foi organista da Colexiata de Santa María. Unha peza de Bach abriu o recital desta tarde. Tengo mucho repertorio de partituras de toda clase. Tanto es así que después de 8 o 10 conciertos que he dado, no he repetido nunca la misma partitura. Non quedaron asentos libres para escoitar a interpretación deste crego querido e admirado a partes iguais pola súa freguesía. Estoy dispuesto a todo lo que me piden, confesar y predicar alguna vez, y otras veces y diariamente concelebro. Cando está na casa, toca, lee ou entretense vendo tenis ou fútbol, sobre todo cando xoga o Madrid. Cuando pierde, sufro y duermo mal. Pero nin as derrotas merengues poden co entusiasmo vital de José que acaricia as teclas do órgano coa paixón do primeiro día.